A extracción de resina é un dos aproveitamentos do sector forestal que pode crear riqueza na nosa provincia. De feito agárdase que a produción se duplique este ano en Galicia, o pasar de 30.000 pinos resinados en 2017 a 60.000 en 2018. Dar a coñecer as posibilidades que ofrece este aproveitamento é o obxectivo dunha xornada que se celebra o 27 de setembro no Pazo de San Marcos e que apoia a Deputación dentro da de súa aposta por alternativas para o emprego no rural. Isto é un complemento importantísimo ás nosas economías é un complemento importantísimo ao medio rural. Recordar que a Diputación, como dice o noso presidente, está co rural, e desde o rural pois pretendemos aproveitar todas esas eh, oportunidades que nos brinda a naturaleza. Na presentación da xornada anunciouse a participación de destacados expertos a nivel nacional e galego na produción de resina destinada á industria transformadora. Os beneficios que ten o aproveitamento da resina, non só dende un punto de vista económico, sino tamén ambiental e social. O programa da xornada está na web da Deputación. As persoas interesadas en asistir poden formalizar a inscripción a través do correo ou no número de teléfono que aparecen na pantalla.